Veciños de Coirós están moi preocupados, de feito estamos con Mari Carmen, Mari Carmen, contanos, estades moi preocupados, tendes medos, porque que pasou? Moito. A ver, nós foi o día que houve un partido, agora non me acordo que partido foi. Estábamos cenando, despois é que acabamos de cenar, cando acabou a mitad do partido, o meu marido e máis o meu xenro subiron para arriba, para a planta de arriba, e a miña filla e eu quedámonos abaixo. E a filla saleu para fora coa perra, e cando saleu andando, a perra xa se puxo moi nerviosa, xa quería escapar a miña filla. E a miña filla agarrouna porque pensou que eran os gatos, porque non son amigos, os gatos a máis ela non son amigos. Entonces agarrouna e ela, pois dou a volta, e cando se girou, pois veu o chico, un chico de negro, alto, e saltou o portal. E a miña filla pegou un grito, papá! Entonces eu estaba dentro, xa salín correndo para fora, dixen, que pasou, que pasou? Mamá, pecha a porta, mamá, por favor, un home aquí dentro da finca. Todo encapuchado, non? De negro? De negro, pero bueno, ela non lle veu a cara, Era todo de negro. E saltou o portal como se fora, pero un gato, o Claro, mismo. porque, perdón, Mari Carmen, vos vivides nesta casa Sí. e o home estaba xustamente aquí, Aquí. onde estamos nós, no xardín. Xustamente, aquí. Donde estamos, ela saleu, mira que distancia hai daqui da casa aquí, ela saleu a perra, pois, pero isto era entre noite e día, que non era de noite, porque foi no descanso do partido. Si, aínda tiñamos luz. Sí, ainda había luz, porque ela non lle veu a cara porque el xa se girou e non lle dou tempo a verlle a cara. Pero estaba totalmente, era de negro, chico alto, pero xa che digo, nós collemos un susto moi grande, entonces os nosos veciños tamén enteráronse, porque claro, a miña filla berrou aquí tanto que xa se enteraron os outros veciños. Claro, e agora estades vixiando vos. Sí, nós estamos vixiando, poñémonos en contacto os veciños cos outros, porque claro, marchamos da casa e temos moito medo. E como facedes? Chamámonos por teléfono, porque unha veciña, esa noite anterior, chamoume a min por teléfono, a 1:30 da mañán, que veu subir dous chicos de negro, así, cunha mochila. E díxeme, Mari Carmen, mira, van dous chicos por aquí arriba e ao vernos a nós, pois nada, non se impunaron nada, como sin nada. E ela parecelle que se meteu aí no medio das dúas leiras, entre a casa deles e a nosa. E despois, claro, eu dixemos, non vemos nada, pero a noite seguinte foi cando apareceu. E outra veciña daqui, pois cando veu para a casa, veu un señor aí na esquina, veu unha persona aí na esquina cun foco, pero claro, alumbrando así para dentro, pero ela pensou que éramos nós, porque como ainda era entre noite e día, dixo, bueno, estos están metendo os animais, porque temos, ovellas e galiñas, e non lle dou importancia, pero despois, claro, cando sinteu o revuelo e chamamos, pois dixo, pois mira, eu non me dei cuenta, era seguro que era outro, porque nós non sabíamos se había un, se había dous, ou varios, porque se esconderon aí no medio do Mainzo. Pois, Mari Carmen, de verdade, moitísimas gracias e moito ánimo. Compañeiros, xa vedes o pesadelo que están a vivir os veciños de Coirós.